Axencia de Viaxes Vista Alegre. E hoxe imos vos explicar como preparar unha viaxe perfecta. O primeiro é elexir o destino. Pero que temos que ter en conta para elexir o destino? O primeiro é o motivo. Para viaxar necesitamos un motivo, como visitar un familiar. Tienes algún familiar lonxe de ti? O para descubrir nuevas culturas, como Machu Picchu, la muralla china, o comer otras comidas típicas de otros países. Ou se tens que viaxar por traballo, por exemplo, tes un congreso, unha reunión ou un curso de educación. Pero se queres vivir novas experiencias, podes ver o Baleares en liberdade ou ver tamén xirafas en África, se queres. Queres ir a un hotel de 5 estrellas para non cocinar toda a semana? Queres poder desconectar de la rutina? Tamén tens que ter en conta o orzamento. Dependendo do orzamento que teñas, tendrás que elixir un aloxamento ou outro, un medio de transporte ou outro. Tamén para viaxar tens que ter en conta a tua disponibilidade, por exemplo, cole ou traballo. O segundo paso é preparar a documentación necesaria. Depende para onde vayamos, nos faltan unhas cousas ou outras. Se nos manexamos por España ou algúns sitios da Unión Europea, necesitamos un DNI. Pero se saímos da Unión Europea, fainos falta un pasaporte. Pero en algunos sitios no solo hay que llevar ni DNI ni pasaporte, hay que llevar un visado. ¿Qué es un visado? Un visado es para poder entrar a algunos países extranjeros. Lo expide la embajada del país que visitamos. Y cuidado, depende del país al que vayamos, en algunos sitios de África, Asia y la Sudamérica también hay que poner unas vacunas. O terceiro paso é buscar aloxamento. De que depende o aloxamento? Do número e idade das persoas e o presuposto. Os hotéis poden ter de 1 a 5 estrelas. Depende dos servicios que elixas. Todo incluído, pensión completa, media pensión, só desayuno ou só aloxamento. E por un precio máis barato podes conseguir un hostal con menos servicios. Os albergues son ideais para un viaxe en grupo e compártense baño e habitacións. Campings ou casas rurales. Puedes estar metido dentro de la naturaleza o en la playa. Pisos o apartamentos turísticos donde te podrás sentir como en tu propia casa. O cuarto paso é preparar o desplazamento. Como imos chegar a nuestro destino? Hai varias formas. Podes viaxar en avión. Elixe o aeroporto máis cercano ou aquel que teña conexión con o teu destino. Elixe entre compañías como Iberia, Vueling, Ryanair. Podes viaxar en coche. E asegúrate de ter o ITV pasado e que as rodas estén en bon estado. E asegúrate de que o depósito este cheo. Tamén podes viaxar en bus ou en tren. Busca a estación da calle. Podes usar estas compañías Alsa, Renfe. O quinto paso é saber a divisa do lugar a donde vamos ir. E que é eso de la divisa? A divisa é as moedas dos billetes de cada país. Pero ten cuidado se viaxas por outro sitio que non sea a eurozona, porque tens que usar outras divisas, como en Estados Unidos que necesitas o dólar. En Japón necesitas el yen. En Reino Unido se necesita las libras. Podes ir ao teu banco de confianza e levalo cambiado xa desde ali. Porque noutros países poden cobrarte de máis se queres cambiar, así que fíxate. O sexto paso é saber que imos facer no viaxe. E onde buscamos a información? Na internet ou unha guía?
En internet ou na guía temos que buscar os monumentos a los que imos ir. Imaxinaste ir a París e non visitar a Torre Eiffel? Ou ires a Nova Iorque e non visitares a Estátua da Liberdade. Ou ir a Bruselas e non visitar la Gran Place ou el Torre. No noso destino tamén pode haber parques de ocio para aprender e divertirnos. Ou por aventura? Ou Puy de Fou. O Disneyland. En casi todos os lugares hai museos en los que podemos aprender algo. Imposible irse de París sin visitar o Museo Louvre, onde podrás ver, entre moitas cosas, a Mona Lisa. E cando vayas a Londres, ve ao British Museum, en no que podrás ver a Pedra de Rosetta. Unha boa forma de coñecer o teu destino é facer unha visita guiada. Agora está moi de moda esos free tours. Xa sabedes, esos chicos e chicas que levan esos paraguas abertos aunque fagas Son grátis. Pero ao final, tes que darlles propina, Fórmate de si hai descontos. Hai 3 tarxetas. nas que podes entrar máis barato aos monumentos ou museos. Viaxar permítenos descubrir como se celebra o Día de Muertos en México, o Ano Novo Chino, o Holi na India, ou que en Inglaterra tómase té ás 5. Viaxar permite coñecer a vida de persoas famosas. Por exemplo, si vas a México, no te puedes olvidar de ir a la Casa Azul de Frida Kahlo. O si vas a Sudáfrica, ir a la prisión de Nelson Mandela. E non te olvides de aprender algunha palabra se non hablan o mismo idioma que ti. Grazie. Thank you. E por suposto, hai que probar a gastronomía local. O oitavo paso é investigar os medios de transporte que vamos a utilizar cando cheguemos ao noso destino. Taxi, tambría. Metro, barco, Patinete, bicicleta. Helicóptero, tren. elixe o que mellor che guste. Ou o que se máis adapta ás túas necesidades. O noveno paso é preparar a equipaxe. Depende do tipo de aloxamento. Non necesitamos o mesmo para ir a un hotel con todo incluído e a un camping. Depende tamén do tipo de viaxe, non necesitamos o mesmo se vamos ir á playa, coñecer unha cidade ou ir de ruta de senderismo. Tamén depende da duración da nosa viaxe. Non é o mismo ir de vacacións un día ou unha semana. E tamén depende de se levas unha mochila ou varias maletas. Hai cousas que non poden faltar na túa equipaxe. Non te podes olvidar da roupa interior e o vestido. Nem a documentación. Ni los medicamentos si los necesitas. Ni os cartos. Ni los tenis. A roupa tampouco pode faltar. E outras cousas como cámara de fotos, gafas, gorra, crema de sol. O 10º e último paso é Disfrutar da viaxe. Con boa actitude, das grazas, non contamines, sea amable e cede o teu asento no transporte público aos que máis o necesiten. Infórmate e aprende. Valora o que ves. Proba algo novo E adáptate.